A viaxe das bolboretas. Don Vermiño ía avanzando a modo, facendo ondas co seu bandullo. A distancia que tiña que percorrer non era moi grande. Desde a Laranxeira ao Limoeiro, apenas 5 metros. Abondo para un vermiño. Andando, bateu cun grilo. Onde vas, vermiño? Da Laranxeira ao Limoeiro. Este ano vou de primeiro. Lévasme contigo? E non vou levar monta. E o grilo e o vermiño seguiron o camiño. Pouco despois, atoparon unha cadela de frade. Onde ides, amigos? Da Laranxeira ao Limoeiro. Este ano imos de primeiros. Levádesme con vos. E non imos levar monta. E a cadela de frade, o grilo e mailo vermiño seguiron o camiño. Dalí a pouco atoparon unha xoaniña. Onde ides, amigos? Da Laranxeira ao Limoeiro. Este ano imos de primeiros. Levádesme con vos. E non imos levar monta. E a xoaniña, a cadela de frade, o grilo e mailo vermiño seguiron o camiño. Mais adiante, bateron cunha formiga. Onde ides, amigos? Da Laranxeira ao Limoeiro. Este ano imos de primeiros. Levádesme con vos? E non imos levar monta. E a formiga, a xoaniña, a cadela de frade, o grilo e mailo vermiño seguiron o camiño. Pouco despois, bateron cunha pulga que levaba unha flor a xeito de parasol. Onde ides, amigos? Da Laranxeira ao Limoeiro. Este ano imos de primeiros. Levádesme con vos. E non imos levar monta. E a pulga, a formiga, a xoaniña, a cadela de frade, o grilo e mailo vermiño seguiron o camiño. Por fin chegaron ao Limoeiro. O vermiño gabeou polo tronco ata unha pola grande. Deixou os amigos nunha folla e cada un foi polo seu lado. Cando o vermiño estaba a buscar un sitio para facer a casa, bateu cunha iruga pequeniña. Ao vela, pensou que non chegara de primeiro. Pero non lle importou e dixo: Desculpe, non sabía que esta folla estivese ocupada. Non se preocupe, ten aí unha baleira. Contestou a iruga. Grazas. Sorriu o vermiño. De súpeto, apareceu zoando unha vespa xigante cunha boca enorme e dixo: Que vermiño máis rico! Pero o grilo, que estaba moi preto, comezou a cantar un arrolo. Cri, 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 a dormir, a dormir. Cri, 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 a dormir, a dormir.
era tan doce, tan delicioso, que a avespa adormeceu. Ai, que sono teño. E marchou voando. Grazas, Grilo. Pensei que desta non saía. A ti, pola viaxe. O vermiño seguiu andando. E por mirar para a eiruga, enredouse nunha arañeira pegañenta e perigosa. Unha araña enorme. Xa se relambía cando chegou a cadela de Frade e... Tris, tras. 2 cortes e o vermiño quedou libre. Grazas, cadela de Frade. Pensei que desta non saía. A ti, pola viaxe. O vermiño empezou a facer a casa. Pero a folla encheuse de pulgóns esfameados que ameazaban con comela. Nese momento chegou a Xoaniña e díxolles: Pulgóns! Ou deixades en paz a folla do meu amigo ou xa sei o que vou comer de merenda. E os pulgóns marcharon. Grazas, Xoaniña. A ti pola viaxe. Por fin, o vermiño rematou a casa. Meteuse dentro e cando estaba a piques de dormir, chegou un batallón de formigas e o capitán ordenou: ¡A formigueiro con el! xa o levaban con casa e todo cando a súa amiga a formiga dixo: De comandante a capitán. Este é amigo meu e queda onde está. E as formigas marcharon. Co medo, o vermiño saíu da casa, pero nese momento chegou un paxaro. Que vermiño máis apetitoso! Exclamou achegando o peteiro. Entón, a pulga deu un chimpo e agachou o amigo debaixo do parasol. Non é un verme, é unha flor. Pensou o paxaro. E foise. O vermiño puido por fin entrar na casa e descansar. Pasaron os días e as noites e os días. E chegou o momento. As estrelas e a lúa brillaban, penduradas do ceo, pintadas de prata. Oías unha melodía fermosa. O cri-cri dos grilos, o crá-crá das rás, o cris-cras das follas abaneadas polo vento. E daquela casa xurdiu unha gran bolboreta que, nada máis saír, atopou outra máis pequena. Mirouna ben e díxolle: Eu a vostede coñezo a señora. E eu a vostede tamén, cabaleiro. contestou a eiruga, convertida agora noutra bolboreta fermosa. Concédeme este baile, señora. Pois claro, con moito gusto. E bailaron e reboaron xuntos esa e todas as noites.